Bo día a todos e a todas. Vamos a comenzar este acto importante, moi importante para Tomiño, moi importante para a Deputación de Pontevedra e moi importante para a Xunta de Galicia. Aquí está o fruto de colaboración de tres administracións. Tres administracións como o Concello de Tomiño, a Deputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia. Estamos falando dunha obra que vai a permitir a mellorar a mobilidade, en primeiro lugar a mobilidade dos vehículos que circulan por toda esta comarca, máis de 10.000 vehículos que pasan por aquí e que tiñan que pasar a través dun núcleo urbano como era o núcleo urbano do Seixo. Por lo tanto, a mellor solución que se considerou foi a da prolongación desta estrada provincial que ven aí, bueno, chega hasta Sabarís, non? E a unha prolongación a modo de variante do núcleo do Seixo, unha prolongación de 1,3 km e que supón un investimento, como dixen antes, de 2.600.000 euros. Podemos decir que nuestra aportación ha sido empezar con lo que son las expropiaciones para esta obra, que nos ha llevado pues un presupuesto de cerca del 1 millón de euros. O futuro dos povos, o futuro da xente, pero tamén o futuro da economía pasa por ter povos que se sean atractivos. Ser atractivo é ter espacios, recuperación deses espacios públicos. Por eso hoxe eu me sinto tan feliz. Non hai satisfacción maior que, respetando a autonomía local, as ideas que plantexan os alcaldes e as alcaldesas, poder ser copartícipe da transformación desta provincia, neste caso, da transformación de Tomiño. Hai anos emprendemos este proxecto de transformar Tomiño, de melloralo, de facelo para as persoas, e esta infraestructura é un paso máis. Un paso máis, digamos que non é unha infraestructura simplemente, senón que nos vai a permitir avanzar nese concello que queremos, pero que ademais eu penso que é unha infraestructura que hai que facer agora, porque vai a condicionar o futuro do noso concello, condicionalo para ben, ordenalo urbanísticamente. Este realmente non é unha obra máis, é un proxecto transformador, transforma a vila, cambia a vila.